Partidos clave na terceira federación. O Boiro recibe a visita dun Barbadas sen apuros e o Noia, necesitado de puntos, visita o campo do imbatido Compostela. A 11ª xornada da terceira federación preséntase con dous grandes retos para Boiro e Noia. Os de José Tizón queren facerse cos 3 puntos e para iso deberán superar a un rival en descenso, o Barbadas, mentres que os noieses, que tamén ocupan postos de perigo, buscan puntuar ante o mellor equipo da competición, o Compostela. Barraña vivirá de novo a emoción desta categoría, xa que o domingo será o escenario onde o Boiro e o Barbadas se midan. Os locais, que son agora mesmo 11º, veñen de empatar dolorosamente ante a Alondras nun duelo dominado polos do Barbanza durante máis de 60 minutos e que o rival igualou a 10 do final. Os de Tizón non queren repetir erros e buscarán pechar o encontro e non conceder ocasións claras ao Barbadas. Os ourensáns irán con todo, xa que están escasos de puntos logo de caer por 1-2 co Barco e precisan sumar para sair do descenso. Barraña acollerá este domingo o enfrontamento entre Boiro e Barbadas, partido que arrancará ás 5:15 da tarde. E o Noia terá ante sí un dos maiores retos da campaña. Os de Alberto Mariano visitan o feudo do Compostela, líder do grupo e máximo aspirante ao ascenso directo. Pero o fan con boas sensacións e a moral elevándose despois de plantar de cara ao estradense e poñerlle as cousas difíciles cun home menos durante toda a segunda metade. Ademais, os brancos chegan con urxencias xa que son antepenúltimos e ocupan postos de descenso. Para intentar derrotar a un rival imbatido como Compostela, deberán amosar a súa mellor versión, non errar e ser precisos de cara á portería local. Pola súa banda, o Compos lidera a táboa a pesar de encadear 2 empates seguidos, o último ante o Vilalbés. O Verónica Boquete San Lázaro albergará este duelo clave entre Compostela e Noia que comezará ás 6 da tarde do domingo.